Isto de Pote isto ven xa de fai moitos anos. Este ano, o ano 2023, fai 100 anos que se comprou o primer terreo daqui. A raíz dese terreo se foron comprando os que estaban ao redor del e no 1926, 25-26, se fundou esa Sociedade de Amiga dos Árbores e desa sociedade saleu despois a Sociedade do Pote. O Pote era unha romería laica, que foi das primeiras romerías laicas, non sei se hai algunha máis, pero creo que se hai moi pouquiñas. A costume era vir de Ferrol, de Narón, de Puente de Ame, todos os alrededores, con merendas xa todo o día aquí. E logo había algunha actuación, daquela se traían orquestas e agora está máis enfocado á música folk, é dicir, facemos o mesmo día do Pote, de Romaría, se fai o Festipote, que é un festival folk. Os obxectivos da sociedade son, sobre todo, temas culturais, potenciar a cultura galega. E logo tamén estamos algo metidos en que xente nova se preocupe algo do tema dos árbores e logo tamén o tema deportivo. Este ano parece que se está movendo un pouquiño máis, de que vai pouco a pouco, pero ahora mesmo estamos traballando no tema das letras galegas. Xa se fixeron algunhas actividades antes, vamos facendo actividades a menudo. A xente tamén colabora e ben, a verdad que sí. Non hai moita xente nova, iso tamén é un problema que nos estamos dando conta que sí que surge, xa levamos uns anos que se está vendo. Entón, a non haber xente nova, pois non hai nenos e non hai... En estas sociedades nós estamos vendo que a xente nova é moi reacia a vir. Nós tiñamos pensado tratar de organizar algo que estuvera relacionado ca xente moi nova. Eu lle diría que se pasaran por aquí, porque é un sitio, como estás dicindo, privilexiado dentro do que é a contorna de Ferrolterra. A terraza onde estamos en estes momentos é unha das mellores terrazas, rodeados de árbores. A sociedade tamén ten a cantina, que é o Ambigú, que tamén funciona bastante ben, e que se pasen por aquí, que seguramente volverán. Tan pronto se veñan unha vez, volverán máis.